O Obradoiro de conciliación do 2 de maio desenvolverase nos Salustianos Reieiras en horario de 9 a 2, con posibilidade de servizo de madruga e comedor para quen o solicite. Este ano os coles de primaria e tamén de infantil teñen como día non lectivo o 2 de maio e é por iso que imos ofertar prazas de conciliación para ese día no colexio dos Salustianos Reieiras, non nese espazo. Polo tanto, animar a todas aquelas familias que o necesiten a registrarse para poder ter ese día de conciliación, que incluiría tamén madruga e comedor. A asistencia ao Obradoiro ten un custo de 3 euros con bonificacións para grupos de irmáns. O prezo deste obradoiro ten un custe de 3 euros, que terá unha reducción do 50% para a segunda irmá, o irmán, e será de balde para a terceira. Ben, as inscripcións deberán efectuarse antes do 28 de abril no Servicio de Igualdade que se está situado en frente do Concello en horario de 8 a 3 da tarde. O límite de prazas é de 40.